As persistentes chuvias dos últimos meses tiveron consecuencias moi prexudiciais nas concesións marisqueiras de Rianxo. O exceso de auga doce provocou a mortaldade da ameixa naquelas zonas de menor calado. Ante esta situación, a Asamblea de Socios decidiu retrasar a apertura da campaña que finalmente se iniciará o luns 16 de abril. No mostreo salía que a ameixa babosa morreu toda, que é na zona de baixo da Sebeira, que chamamos nós, a babosa estaba toda morta, e a japónica estaba así un pouquiño algo débil. Por iso convocamos con urgencia que aos socios para falar con eles. Nós tiñamos unha idea clara do que queríamos, xa o que a Xunta Xeral, pero decidiuse de comentar cos socios a ver que decisión tomaban eles tamén. Na reunión saleu que era mellor esperar unha semana máis para que morrera a ameixa que estaba media tocada, en vez de andar a remexer o que cría e todo eso por a baixa salinidade, de deixala estar para non facer máis daño do que podíamos ganar. Nos próximos días a confraría decidirá tamén o lugar de traballo. Probablemente comezarán a faenar nas zonas menos afectadas pola baixada da salinidade para garantir mellores resultados neste inicio onde os topes aínda son bastante baixos. Ora que si vamos barajar é se é conveniente abrir esa zona polo tema das previsións que hai de chuvia ou se non ir a unha zona onde hai máis calado de agua e que hai menos riesgo de poder matar máis abeixa. Que contábamos con zonas onde había algo de cría e había algo de babosa que contábamos a mellor con traballar 15 ou 20 días, máis ou menos, uns topes un pouquinho baixos ao principio de campaña, e sí que condiciona porque agora temos que ir mirar as outras zonas que temos a ver o daño que podo causar estas aguas dulces, porque nós aquí en Rianxo, ao ser de desembocadura, temos moi pouco calado de agua, e que a agua que está caendo temos medo a que poida morrer en algunhas zonas máis tamén o que a ameixa. A mortaldade de Vivalbo ven condicionar o arranque da actividade, que se soe iniciar a principios de abril, despois do peche dunha mala campaña do libre marisqueo.